Sí. Bueno, ¿qué temas se tratarán en esta reunión con los empresarios? Bueno, esta reunión é de alguna maneira froito, valga a redundancia, das reunións que fomos mantendo con diferentes asociacións empresariais de Narón e da comarca, non? Donde un dos temas repetidos en esas diferentes reunións era a problemática que está a sufrir a construción e a promoción de vivendas na nosa comarca, os problemas que están a ter con as entidades financeiras, non? Sabemos que de alguma maneira esta crisis está motivada polos temas financeiros que están derivando en que a construción acabara tamén parándose. E hai problemas ahora mismo de financiación por parte da banca, hai problemas de competencia, vamos a chamar así, desleal para os que están traballando os pequenos constructores e os pequenos promotores da comarca, e hai problemas tamén a hora de cobrar de todas esas subcontratas que traballan para os grandes promotores, non? E, bueno, a idea é que agradecer tamén a presencia hoxe aquí do deputado nacionalista nas Cortes Españolas, Francisco Jorquera, que vamos a ter esta reunión onde vamos a escoitar xa máis pormenorizadamente todas estas problemáticas para que poidamos de alguma maneira presentar iniciativas no Parlamento Español, non? Para tratar de regular e resolver este problema, non? Non sei se quere añadir algo. Sí, eu veño en primeiro lugar para escoitar. Narón tiña un dos soportes da súa economía na construción, é un concello en expansión, como todos coñecemos, un dos concellos máis dinámicos demográficamente da provincia da Coruña. Froito deso tiña un tecido de pequenas e medianas empresas que traballaban no sector da construción, que era un elemento de dinamización local e que están sufriendo as consecuencias do estoupido da burbulla inmobiliaria. Hai problemas que son difíciles de resolver, na medida en que é evidente que en grande medida esta crise económica foi suscitada por unha especulación excesiva, polo feito de unha especulación excesivamente volcada ao sector inmobiliario, que provocou o estoupido da burbulla que todos coñecemos, pero hai outros problemas que si son resolubles se hai vontade política, se regulan as actuacións, por exemplo, das entidades financeiras para evitar que exista unha competencia desleal. Coñecemos de prácticas reiteradas das entidades financeiras que cando os clientes se achegan a unha entidade bancaria, a unha entidade de crédito para negociar un préstamo hipotecario, non é concedido, se o que queren é acceder a unha vivenda que non sexa propiedade desa entidade financiera, e pouco menos que os obrigan a suscribir un crédito para facerse con unha das vivendas que as entidades financeiras teñen no seu stock. Isto, desde o noso punto de vista, é unha competencia desleal que está provocando pouco menos que a ruína de multitude de pequenos empresarios. Entendemos que isto debe de ser obxecto, polo tanto, dunha supervisión para evitar que se produza esa competencia desleal, que é necesario tamén establecer unha regulación moito máis exhaustiva das relacións entre promotores inmobiliarios e subcontratas para evitar situacións de impago reiterados que están provocando que moitas subcontratas estén nunha situación desesperada. Destas cuestións son das que vamos a falar. Sobre todo queremos coñecer de primeira man os problemas na boca do propio sector para tomar nota e trasladalo en forma de iniciativas parlamentarias a nosa actuación no Congreso dos Diputados. Muchas gracias.